Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información hoxe xoves día 4 do mes de xuño na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles de que este domingo hai un espectáculo familiar musical para todos ás 12:30. Deso falaremos como tamén das comunicacións das fogueiras do San Xoán, das axudas á escolarización para libros de texto e material escolar xa tamén se poden solicitar, e sigue aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán e do programa Bos Días Cole. En canto ás festas do San Antonio en Cerceda, falaremos delo, como tamén da Escola Infantil Municipal, hai publicada a listaxe provisional. Falaremos tamén da Comisión de Festas de Queixas e das festas en Queixas, do verán saudable, esta actividade que se vai a comenzar a partir da semana que ven, e de que este domingo veciños do Concello irán de excursión con xantar, baile a discoteca La Luna a Pontevedra. Falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, que o mes que ven se pode pasar na Silva, e tamén falamos do Parque Acuático, da próxima apertura e da renovación, ou mellor dito, da concreción da plaza nos cursiños de natación durante todo este mes, así como que está aberto o programa de benestar en balnearios. Poden solicitarlo a través dos servicios sociais de Cerceda. Por último, o tempo para mañán será de novo similar ao de hoxe, aínda que non haberá precipitacións ata ben entrada a madrugada, segundo di Meteo Galicia. Volverá a haber unha fronte xa, pero de madrugada. As temperaturas baixarán as mínimas e subirán as máximas. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de que este domingo, tomen nota que eles que queiran disfrutar de un espectáculo musical familiar, este domingo ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, este domingo día 7 ás 12:30, o Concello organiza un espectáculo musical para toda a familia de xeito gratuito. Chámase Mais Ritmo, da compañía Trío de Tres. Mais Ritmo é un espectáculo versátil e familiar creado pola compañía galega Trío de Tres, formado por Félix Rodríguez, Olivier Cano e Óscar Prieto. Esta proposta combina música, ritmo, gags cómicos e rutinas para todos os públicos, así que xa saben, este domingo, Mais Ritmo de Trío de Tres a partir das 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda para toda a familia. E ante a proximidade das fogueiras do San Xoán, lembren xa están aí na noite máxica do 23 ao 24 deste mes de xuño, pois que sepan, e así vimos informando, que hai que comunicar previamente esas fogueiras, onde se van a facer e unha persoa responsable. Pois ben, o prazo está aberto ata o próximo día 19. Ata o 19 deste mes se poden comunicar as cachelas ás fogueiras do San Xoán no Concello de Cerceda. Poden facelo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou poden chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente, que é o 88104 67 76. Tamén poden achegarse presencialmente na terceira planta da Casa Consistorial, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Como decíamos, o plazo rematará o 19 de xuño. O Concello únicamente recolle solicitudes para a noite do San Xoán. Fora desa data deben solicitar permisos de queima chamando o 012. Esta semana se convocaban as axudas á escolarización, unha convocatoria de axudas municipais para a escolarización de cara ao próximo curso 2026-2027. Foron publicadas as bases polas que se rexirá a convocatoria destas axudas municipais para material escolar e libros de texto principalmente. O prazo de solicitude destas axudas rematará o 22 deste mes de xuño. Está aberto ata o 22 deste mes de xuño. Se subvencionan ou vai dirixido a estudiantes residentes no Concello de Cerceda
matriculados en centros rexistrados na Consellería competente da Xunta de Galicia e que cursen educación infantil no segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo de grao básico ou grao medio. Subvencionaránse os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, incluíndose neste apartado a adquisición de pendrives, sempre que sexa material solicitado polo centro educativo. Tamén se incluye o vestuario básico. Non é obxecto de financiación desta convocatoria o equipamento deportivo para actividades deportivas extraescolares, etc. Se queren ter máis información ou tramitala, poden facelo a través do Departamento de Servicios Sociais na terceira planta, no 981 68 60 68. Poden consultar as bases na páxina web municipal e tamén no rexistro na planta baixa da Casa do Concello. Xa hai moitos nenos anotados para os campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza tanto en Cerceda como na Silva para nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos. O prazo vai a continuar aberto ata vindeiro día 16 deste mes de xuño e se ofertan 5 quendas que van dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. O horario mantense o de todos os anos, é de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, aínda que tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, se hai suficiente xente inscrita. O precio por quenda é de 50 euros e os irmáns na mesma quenda pagarían 30. Realizaránse actividades de todo tipo, como poden ser un obradoiro de cociña, visitas ao parque acuático, manualidades ou xogos ao aire libre. Esta actividade conta con merenda a media mañán. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal e na Silva será no local social e no colexo. Insistimos que o plazo para inscribirse continuará aberto ata o 16 de xuño e poden inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa polas mañáns ou poden inscribirse en sede electrónica en www.cerceda.org ou en Servicios Sociais na terceira planta do Concello. O programa de conciliación Bos Días Cole tamén ten o prazo aberto para anotarse de cara ao vindeiro curso escolar, para saber canta xente está xa inscrita de cara ao próximo curso escolar. Abriu o plazo ata este venres, ata mañán, día 5 de xuño, aí de plazo ata mañán 5 de xuño para inscribirse no programa Bos Días Cole, para que nenos e nenas podan ir ao colexo antes do horario lectivo, en concreto en Cerceda a partir das 7:30 da mañán e na Silva tamén a partir das 7:30 da mañán, ata que comecen as clases con servicio de monitores e tamén de almorzo. O prazo remata mañán venres día 5. Poden facer a reserva pola sede electrónica ou no rexistro do Concello. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. En canto ás festas máis inmediatas son as festas do San Antonio en Cerceda, as festas do San Antonio na parroquia de Cerceda, donde a Comisión de Festas nos informou xa do cartel que vai a ser en 2 días, o sábado 13 e o domingo 14. O sábado 13 deste mes, xa pola mañán, hai dianas e alboradas, haberá misa na honra ao San Antonio e haberá sesión vermú a partir das 2:30 da tarde. A 6 terá lugar a primeira edición do Gran Prix, donde haberá equipos de 6 a 10 xogadores de todas as edades con xogos variados, adaptados ao grupo, premios para os mellores equipos e hai de límite ata o 10 deste mes de xuño para anotarse. Non hai límite de idade, pode participar todo o mundo nesta curiosa modalidade e que seguro que vai aportar moita diversión. Eso será a 6 da tarde do sábado. E logo a noite ás 11 gran verbena co Orquesta Fania Blanco Show e disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo 14, haberá de novo dianas e alboradas e logo a partir das 2:30 unha macro sesión vermú co dúo deluxe e o DJ Javi Eiroa. Decir que todo teñen preparado tamén para as festas do Carmen máis adiante, donde anuncian tamén que haberán a atracción sin ruido ata as 9 da noite para que as persoas con autismo ou con baixa tolerancia ao ruido poidan tamén disfrutar das festas. Insistimos, unha comisión de festas de Cerceda que xa pechou prácticamente
tanto o San Antonio, que ven inmediatamente, como as festas do Carmen, que serán no mes que ven. Recordamos tamén que xa se publicou a listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillavans para o próximo curso 2026-2027. En este caso, hubo unha ampliación na Escola Infantil, na obra, que xa se rematou e que estará en pleno funcionamento xa para este vindeiro curso escolar. Unha obra orientada principalmente a eliminar listaxes de espera. Decirlle que quedaron 3 nenos admitidos de 0 a 1 ano, 28 de 1 a 2 anos e 20 de 2 a 3 anos. Polas mañáns quedaron prazas libres na de 0 a 1 ano, non quedaron no resto, pero sí pola tarde hai prazas libres. En calquera caso, agora teñen un prazo de 10 días hábiles para presentar alegacións ou reclamacións. Informar as persoas interesadas que deberán confirmar a matrícula e formalizar o correspondente contrato entre os días 15 e 30 deste mes de xuño. A documentación deberá presentarse no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns e tamén poderán facelo, se queren, a través da sede electrónica. E tamén haberá festas en Queixas dentro de varias fins de semana, en concreto, dentro de 2 fins de semana, o 20 de xuño, se celebran festas en Queixas, que terán continuidade despois nas súas festas grandes xa no mes de setembro. Decir que a Comisión de Festas de Queixas publicou tamén o cartel da festa que será o sábado 20 de xuño, na honra á Virxen do Carmen, na que haberá unha misa ás 2 da tarde, mellor dito, a 1 da tarde haberá misa, e logo ás 2 da tarde sesión vermú co dúo deluxe, e ás 10 da noite verbena co dúo deluxe e a orquesta Alianza. Unha comisión de festas de Queixas que esta fin de semana e a que ven, o domingo 7 e domingo 14 de xuño, van a estar no Bochinche, no campo da festa, de 12 a 2 da tarde, para aqueles que queiran colaborar coas festas, incluso tamén, evidentemente, tomando algo, un refrixerio. E tamén a actividade Verán Saudable. O Concello de Cerceda puxo xa en marcha esta actividade que comenzará a partir do próximo, a partir xa da próxima semana, a partir do próximo día 11, comenzará esta actividade, xoves 11, unha actividade que se levará a cabo os martes e os xoves para maiores de 18 anos e que terá lugar na zona verde do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. Serán martes e xoves. Hai 2 turnos xa confirmados. Un turno de mañán, de 11 da mañán a 12, e outro turno de tarde, de 8 a 9. O prezo de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para os maiores de 65. Lembren que van a facer zumba, andaina, xogos tradicionais, aquallín, xinasia de mantemento, etc. O prazo xa rematou para poder anotarse, pero se alguén ten algunha dúbida ou quixera sumarse a última hora, teñen que facelo directamente chamando os servicios sociais do Concello, o 981 68 60 68, ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. E recordamos tamén a todos aqueles que están anotados que esta fin de semana teñen unha cita con xantar baile nunha excursión que organiza o Concello de Cerceda a discoteca La Luna en Pontevedra. Este domingo día 7 de xuño o Concello organizou unha excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con xantar previo e que se esgotou xa en apenas 2 días todas as plazas. Sairán a 1 da tarde de Cerceda para xantar no restaurante Los Robles en Santiago e logo sair cara a Pontevedra a discoteca La Luna, donde estarán ata as 12 da noite para regresar de novo ao Concello. Si queren ter máis información ou consultar algunha dúbida, poden chamar polas mañáns o 981 68 60 68.
Si vostede está pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, que sepa que van a estar aquí en Cerceda, na Silva en concreto, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola da empresa Supervisión e Control, vai a estar na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, dende o 27 ata o 31 do próximo mes de xullo. Si queren solicitar cita previa, teñen o teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web sicitv.com no apartado de cita previa. A próxima semana reabre o Parque Acuático. O próximo mércores día 10 de xuño reabre o Parque Acuático nunha nova temporada donde, en este caso, a apertura do Parque Acuático, por exemplo, dende o Concello a cargo das concelleiras Cristina Capelán e Catrina Queijo, se achegaron aos centros escolares para facer entrega aos alumnos de invitacións para o Aquapark. Un parque acuático de Cerceda que abrirá este próximo mércores de xuño e chega con suba de precios nas tarifas de 2 euros por entrada, salvo as dos nenos máis pequenos que non se tocarán. Dende o Concello senalan que esta actualización de precios é a primeira que se leva a cabo dende fai 4 anos, un parque acuático que pechou a pasada campaña con un gran éxito con máis de 136.000 visitantes. E dicirlle tamén que outra instalación deportiva, ou mellor dito, outra instalación acuática lúdica, como é a piscina municipal de A Silva, este ano abrirá en concreto o día 16, está previsto que abra o día 16 de este mes de xuño e vai a aplicar unha taxa de 2,5 euros que foi aprobada no último pleno para todos aqueles que utilicen a piscina. 2,5 euros día, agas quedarán libres deste pago aqueles que estean censados, empadroados no Concello de Cerceda. Máis temas, aínda que seguimos a falarlles da piscina climatizada de Cerceda e os cursiños de natación, porque durante todo este mes de xuño teñen aberto o plazo para inscribirse e formalizar a praza por rexistro todos aqueles que vayan a utilizar a piscina climatizada nos cursiños de natación para a próxima temporada. Teñen que formalizar a inscripción este mes, todo o mes de xuño. Poden facelo de xeito presencial polas mañáns en sede electrónica de 9 a 2, ou mellor dito, no rexistro, na planta baixa, de xeito presencial de 9 a 2, ou pola sede electrónica a calquer hora do día. En canto ao programa de benestar en balnearios, a Xunta volveu a poñer en marcha este programa de benestar en balnearios que moitos veciños do Concello utilizan, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, e poden escoller entre 15 balnearios de toda Galicia. As quendas irían dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro a escoller. Vai dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O prazo de inscripción vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño. Ata o 27 de xuño estará aberto. Se queren tramitala ou que lle axuden a facelo, poden dirixirse aos servicios sociais. Poden pedir cita no 981 68 60 68 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello onde están as oficinas de servicios sociais. Rematamos co tempo. Durante mañán venres Galicia verémonos influídos polo movimento dunha borrasca ao norte da nosa comunidade, con unha situación na que agardamos mañán na que haxa néboas nas comarcas do interior e haberá ceus con abundantes nubes medias e altas e xa pola noite chegarán chuvias que se estenderán por todo o territorio na madrugada de venres para o sábado. As temperaturas mínimas sufrirán un moderado descenso, teremos temperaturas mínimas frías ou frescas, mentras que as máximas van a experimentar un lixeiro ou moderado ascenso, é dicir, haberá moita oscilación térmica entre as máximas e as mínimas. Os ventos soprarán do sur-suroeste, moderados aumentando a fortes na segunda mitade do día, especialmente no litoral noroeste.
Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.